O pobo de Cangas e o pobo mariñeiro van a estar vergonzoso que está pasando neste pobo, que é conocido por unha puñetera señal. Poñer 500 señales aí. Parar esta obra canto antes, compañeiro. Somos mariñeiros, non somos terroristas. Temos aí unha riqueza, vivimos do mar e gastamos os cartos neste pobo. E mañán vai a parar todo Cangas. Que pasa? Estades acojonados ahora ou que? Pregunto eu. Van a vir militantes do bloque. Vai a estar José Manuel Beiras, xente importante, famosa. Por que non apoiades a manifestación? Señor Ordes, se pregunta ti por que non vistes? Que pasa? Eu non teño, en primeiro lugar, son as preguntas que non teño que se fan a alcaldía en este caso, e non teño por qué contestar a todo isto, porque eu creo que lle trasladei o patrón maior perfectamente, trasladei os medios que había a posición de bloque, que creo que ti deberías coñecela. Entonces, non vou a entrar en esta provocación. A ver, hasta ahora creo que chapó por